Palabras nivel pro sobre peixe. Hoxe vouvos falar do peixe, ese alimento que é tan esencial para estar ben sans. Que a min non me gusta nada. Comer moito peixe, amigos. Peixe ou pescado, podedes chamar das dúas maneiras. Pois ben, eu este capítulo gravaba o de boa gana nunha peixería ou peixaría, pero nada de pescadería en galego. E así amosábavos todo, pero claro, non é plan andar a molestar a xente nestes momentos. Veña, comezamos cos peixes. Nada de lubina, o correcto é robaliza, tampouco vale rape. Rape só no pelo. En galego este peixe chamámoslle peixe sapo ou rabada. E calamar tampouco. En galego o nome é lura. O besugo é o ollomol, pero tamén se lle pode chamar buraz, pachán ou pancho. Pancho. Caballa tampouco vale, o correcto é xarda. E a merluza en galego é pescada. Bacalao tampouco é correcto en galego, dicimos bacallao, como un portugués. E por último, gallo tamén é incorrecto. Pero tampouco é galo, Galo só é o da galiña. O peixe chamámoslle meiga ou rapante. Digo cho eu.